Imos continuar coas búsquedas avanzadas e imos ver como podemos mellorar as nosas búsquedas en Google escollendo formatos de tipo de arquivo que queremos buscar. Imaginadevos que queremos buscar actividades de matemáticas, pois por exemplo para traballar logaritmos. Entón escribiríamos que nos hayan palabras, que nos hayan dentro da búsqueda as palabras actividades ou logaritmos. Nos hayan exercicios de logaritmos, actividades de logaritmos xa nas primeiras páxinas. Que o que sucede? Bueno, pois que se abrimos nunha pestaña nova, hai páxinas que nos resolven ben o problema, poderíamos sacar directamente eses resultados de aí, e vai haber outras páxinas pois que, por desgracia, non nos van dar ese resultado que nos queremos. Nos queremos unha actividade directamente para poder levar a cabo na nosa clase. Ademais, como queremos reducir un pouco a búsqueda da nosa páxina, as actividades de logaritmos, o que imos facer é restarlle algunhas palabras, por exemplo, que non aparezan ecuacións. Queremos que aparezan logaritmos, pero non ecuacións. E, ademais, queremos que as páxinas sexan en español. Ben, bueno, poderíamos seleccionar outros linguaxes dentro da listado de idiomas que nos dá. E, ademais, imos escoller solamente resultados en formato PDF para que nos podamos imprimir e levar a clase directamente cos nosos alumnos. Buscaríamos en Google e se nos reduciría a 37.000 resultados. Todas actividades de logaritmos e racionalización. Entón, bueno, xa polas primeiras liñas que nos aparecen explicando que hai dentro da páxina, pois poderíamos ver cales son efectivamente das actividades que nos buscamos. Pensade que tamén nas búsquedas avanzadas podemos escoller as páxinas web vistas por primeira vez pois nas últimas 24 horas, última semana, último mes, cando estamos traballando con noticias de actualidade. Ben, e, bueno, iso pode ser realmente importante cando estamos traballando sobre unha liña de tempo ou con noticias reais. E, bueno, isto é a segunda actividade de búsqueda avanzada.